Damos paso entón a esta segunda conferencia, cargo de José María Cebeiro Fernández, Chema, que ademais representa a Asociación a Regionalista de Teo e que ven darnos a conferencia a danza de entroido na Ulla. Chema é diplomado en Conservación de Bens Culturais, semestre técnico en secundaria, foi coordinador da entidade regionalista, membro da Albariza e Trío Prata, monitor de baile en Fogo Fatuo, regionalista, formou parte de colectivos como Cantigas e Agarimos, Ultrella, Xabaraina, ten 2 premios, Antón Fragua, da Asociación do Traxe Galego tamén. Ten diferentes traballos publicados, Son da Maía, diferentes traballos en torno a etnomusicoloxía, a música, a danza e, polo tanto, é unha persona idónea para falarnos deste entroido ou desta faceta concreta da danza, a recuperación da danza no entroido da Ulla. Entón, deixo vos con ele. Boa tarde a todos. Antes de nada, eu quero agradecer neste caso a Rafa polo convide no nombre de Saga. Para min é un placer que nos deixen levar o que é un pouquiño a danza do entroido da Ulla, a mosala por aí. E antes de entrar de cheo no que é a danza, eu, como me enseñan un pouquiño na casa a lado onde partimos, hai que ser respetuosos un pouquiño o que son eu e o grupo de traballo, a regionalista onde salimos do Concello de Teo, ao lado de Compostela, para ubicarvos rapidamente. Somos un grupo multidisciplinar que nacemos uns rapaces aí polos anos 90, como moitos máis que estades aquí hoxe presentes, que nos dedicamos un poquinho á investigación. Somos folclóricos, entón decidimos por viaxar por Galiza e un poquinho polos lindes para saber a ver que é o que sucede aí co folclore. E así empezamos a avanzar e no 2000, máis ou menos 2-3, decidimos darlle un carácter un pouco máis legal e constituirnos como unha entidade. E a día de hoxe estamos formados por músicos, bailaríns, un pouquinho conservadores, informáticos, un grupo bastante atractivo, daqueles que todos os quixeron formar parte con eles. Eu estou dentro, pero o traballo de todos é o que volca un pouquiño, isto, que é un montón de publicacións. Se algo temos claro é que todo o traballo dos anos 90 que fomos recollendo permanecía nas estanterías, un pouquiño esquecido. Entón, hai un montón, evidente, a parte económica nos viaxes, a parte de tempo, pero o importante, pensamos así o creemos, é darlle difusión. É unha forma de darlle difusión e aseguralo no tempo sería con publicacións. Entón, é un pouquiño a nosa labor, son todas moi humildes, porque sempre dependemos dun apartado que se chama economía neste país, no que a cultura, cando se marchan os cartos pola porta, os libros marchan pola ventana. Entón, son cousiñas que pasan incomprensibles, entón, estamos sempre un pouco limitados nese aspecto. Facemos o que boamente nos gusta por un lado e o que boamente, podemos. Vou ir un pouquiño apurado para non lasarvos moito a tarde. Sobre o entroido, nos paramos, démonos de conta de que viaxamos moito a Fonsagrada, que viaxamos moito por Orense, que viaxamos moito en as terras da Liste, o norte de Portugal, e olvidamos ao mellor un pouquiño que tiñamos ao lado da casa. Falo da casa de Teo, da Ulla, aí onde nos criamos, onde vivimos, e atopámonos co entroido. No 2010 propónse elaborar un plan para darlle un pulo importante ao noso entroido que estaba morrendo, estaba un pouco decaído, que a idea de revivilo é formar parte do que se conseguiu en 2013, que era unha festa de interés cultural, e decidimos abordalo e axudar do noso colectivo facendo unhas pequenas publicacións. Nos abordamos o entroido de Ulla, para aqueles que vivimos ali, o compendio de Ulla é moi amplio, entón decidimos facer unhas fragmentacións e abordalo, por exemplo, desde que era a danza, un pouquiño que son as letras, un pouquiño que son os nosos poetas, e, habría un sinfín, daría para moitas tardes. Se falamos de xenerais,
Do Ulla, isto é, bueno, un pouquiño que nos vería a todos a cabeza. Eu, desde atrás, vin, efectivamente, temos aquí outro xenaré máis actual. Eu sempre traigo fotos vellas, son un pouco de blanco e negro, no que fun creado, entón, bueno, xa vedes unha evolución, pero donde parten. Este é a parte máis importante ou a máis chamativa do noso entroido. Eu, por contra, sigo dicindo que isto é un elemento máis do noso entroido. Non se entende o entroido como un xeneral solo e non se entende un entroido sin os coros. O igual que pasa noutros moitos lados, é un compendio de elementos e o seu conxunto dan forma á nosa actividade. En concreto, aquí o que vemos é unha estampa da estrada máis ou menos dos anos 60, no cal pois está a xente que vai da cabalo, que son moi chamativos, e pois está formado polos coros, que despois imos analizar. Este é un pequeno preámbulo. O noso estudio é un pouco tamén o que é o val onde nos atopamos. Estamos no curso medio do Ulla, para que nos fagamos unha idea. Somos 8 concellos o día de hoxe que mantemos un pouquiño o que é o entroido da Ulla. Estamos a cabalo entre a Coruña e tamén saltamos o río e pasamos a Pontevedra. É unha área, pois, para nós moi rica culturalmente. Xa non só a actividade cultural do ciclo, tamén nos distinguimos por instrumentos propios, como é unha requinta, unha flauta de madeira concreta, un sonido... Ben, podíamos estender. Temos unhas formas concretas neste val que se desarrollaron. Bueno, podíamos entrar aí, pero non é a tarde hoxe que nos toca. Si é un pequeno mapa para enseñarvos onde nos situamos, e tamén a nosa área de traballo. Aquelas que están destacadas máis en amarelo, pois son os puntos quentes do que vai ser o traballo da danza. Démonos de conta, dentro do antroido, se apartamos por un momento o que é os xenerais, atopamos pois o que nos denominamos o entroido ancestral, uns elementos que, bueno, pois perdiven a penas duras ou duras penas, e temos a figuración do antroido de Don Carnal, que, bueno, alá témolo moi claro, que sempre morre e sempre resucita. Ben puntualmente a súa cita, é un atributo moi concreto e moi esperado, e, por contraposición, pois están desaparecendo a mitad das parroquias, a mitad dos concellos están perdendo esta figura, porque está un pouquiño, pois... mitigada polo que son os xenerais. Entón, bueno, non se lle presta a debida atención, e está nos desaparecendo. Isto en concreto é unha representación do demo de Reis, do concello de Teo, e sería un elemento ancestral que temos, que hai un estudio aí en pre de salir, a ver que tal vamos. E depois, por outro lado, teríamos outro elemento para nós importante, que é o baile solto, que é onde vamos a partir. Eu gustaríame... Bueno, pois, prefiro que vos mesmos comprobedes un pouquiño donde partimos esta danza de antroido. Parte de aquí. Nos chega un momento, retomamos Teo e decidimos pois contactar ca xente que tiñamos, cos nosos veciños, cas asociacións, que traballo tiñan feito. Moitos deles conviveramos e naceramos no que era unha entidade cultural, Rosalía da Castro de Cacheiras, no que no ano 88 pois decidiron facer pois unhas pequenas grabacións, como esta que acabamos de ver, da xente que bailaba, que tocaba, e solicitámolas para botarlle un vistaciño. No transcurso, pois atopamos a Don Manuel,
o que tendes á vosa dereita, fómolo a visitar. Simplemente non había unha pescuda máis alá de conocer que o que pasaba na nosa zona folclóricamente, como se bailaba, como se tocaba. A entrevista esta pois surxeu o tema de que estes puntos os aprendera dunha xente xa moito máis maior e que bailaban no Antroido. Bueno, a priori non demos importancia porque somos galegos, en calquer festa onde xa unha gaita ou unha pandereta, pois bailamos, entonces tampouco somos folcloristas, non rompemos moito a cabeza. Pero decidimos volver a visitalo, collemos unha certa amistad e foi pois nacendo un apego con el, e entonces volveunos a insistir outra vez no tema do Antroido. Entonces pois xa nos chama aí a campanilla, entonces, a ver, pero como é isto, que pasa aquí? El chamalle máscaras, non é Entroido, vale? Entón, onde nacemos nós son as máscaras de Ulla, entonces, que este era un baile que se facía solo nas máscaras. Bueno, vamos a profundizar aquí. Entonces, contenos máis. Entonces, empézanos a dicir, non, porque isto ten unha estrutura concreta. Isto non é para bailar en calquer momento, isto non se baila a salida da misa, isto non se baila nunha foliada, a xente maior, eu cos que aprendín, pois explicaron, empezounos a dar as pautas. Entonces, bueno, pois aí xa nos chamou moitísima atención porque nos desconocíamos por completo que tiñamos unha danza que formaba parte do que era o Antroido de Ulla. Neste momento, el xa tiña un estado avanzado, tiñamos un pouco de Alzheimer, tiñamos un pouquiño de todo, bueno, chegamos unha época xa tardía, pero forzamos a moto todo o que podemos para que na seu instinto que tiña aí, as ganas, que fora sacando un pouquiño a estrutura. Entón xa empezamos a falar dunha danza e non dun baile. Nos os folcloristas temos claro que cando algo ten unha estrutura definida e predefinida que hai que ensayar antes, estamos falando dunha danza e non dun baile. Non é algo improvisado. Entón, a partir deste momento, buscamos da súa parexa de toda a vida, que non era a dona, non era a muller neste caso, pero é a única bailadora que nos quedaba, xuntamos que o último fragmento do vídeo que vemos aí, cando se volven a ver e que volven a bailar para reforzar, porque ele xa lle costaba moitísimo pois bailar, xa tiña unha edad avanzada e os problemas, bueno, de saúde, conseguimos retomar o que son os puntos. Revisamos varias veces eses pequenos vídeos que se gravaran e dámonos de conta algo moi, bueno, pois moi sinxelo, pero ao mesmo tempo chamativo, que el colle un fragmento dun punto e o seguinte é o mesmo punto, pero engádelle unha parte. E o terceiro é o mesmo, pero engadido, vai aumentando. Entón, ele enchamalle que eses puntos son os da danza, son os das máscaras, como el di, e que ese é un punto encadenado. Entón, a partir de aí xa teñamos claro, e empezamos a tirar. Montamos coreografía, vale, é algo que nos chama tamén moita atención, que ten unha estrutura que se fóramos capaces de vela desde un plano superior, veríamos as formas. Ele tiña claro as formas xeométricas que ten. Faense uns triángulos, faense uns cuadrados e faise o que chama el un pino, que non deixa de ser un cono. Desde unha perspectiva normal de público, eso apenas se aprecia. Entón, bueno, é algo que nos chama moita atención, pero sí vamos a ver que se repite en casi todas as danzas gremais, o de facer unhas formas xeométricas. Conseguimos, vou un poquinho apurado, porque eu vou retomar as palabras que dixo antes o compañeiro Carlos Ares, que despois o que queira indagar, hai libros para vender, entón non hai problema, porque a mí importame máis a experiencia vital que nós tuvemos como folcloristas, que ás veces imos a buscar algo puntualmente, eses puntos quentes, vamos a buscar unha pandeira ou vamos a buscar un toque concreto a unha zona e nos olvidamos ao mellor do que hai e nos quedamos só con aquilo que imos xa prefixados. Aquí no Enteo nos pasou o mismo, nos íamos buscar un baile e de repente optamos unha danza. Bueno, encantados. A partir de aí temos unha danza montada, temos unha coreografía e, bueno, pois hai que buscar documentación. A nosa zona de Teo é rica culturalmente porque tuvo unha forte emigración, o cal, pois, bueno, é unha parte de desgracia, pero é unha realidade. Moito da nosa xente, como por outras partes, emigrou a Argentina. Para manter un contacto, pois, real e intenso ca nosa comunidade, o que fixo é unha revista. Eco de Teo, que nace en 1910, e que despois se convirte a Unión de Teo e Vedra e chega hasta o ano 70, máis ou menos. Entón, temos un arquivo bastante amplio no que sucede. Para a nosa ignorancia, pensando que íamos a topar aí un tesouro de información, resulta que o Entroido está denostado.
os nosos eruditos da Argentina, que, por certo, a xente máis formada que teñamos en Teo é a que emigra e marcha, e se monta as súas empresas, se nos van os profesores, pois ven como o Antroido algo tan ancestral, algo tan nada moderno, por decirlo dunha forma suave, que deciden non publicar nada sobre o Antroido, pois parece que non hai Antroido en Teo durante moitísimos anos, o cal vai ser mentira. E o único que nos aparecen pois é un reflejo, hai varios, pero este, o que pon é un hecho condenado. É o único que nos está transmitindo é que acabou nunha liorta e morre unha rapaciña a través dun disparo dunha bala. Ese é todo o que se nos coita do Antroido de Teo. O sea, moi alenxado do que nos pensábamos. Despois de botar moitas horas metidos no arquivo, o arquiveiro tamén Pablo San Martín botándonos unha man, pois non atopamos un documento que nos dixera en tal época pois se velou unha danza ou un algo a onde agarrarnos. Eso tampouco non é unha derrota para nós seguimos avanzando. E outra das partes importantísimas é a recollida de material fotográfico, porque sabíamos que eso nos podría axudar a entender a danza, pero xa no apartado da vestimenta. Entón, pois, bueno, hai un gran reportaxe fotográfico, cal, pois, tamén nos axuda de alguna maneira a validar, por un lado, que durante moitos anos se mantuvo o Antroido, temos unha parada logo entre o que é a guerra civil ou máis ben na posguerra, vale, como sucede en casi todo o Estado, pero, bueno, pois temos unha boa colección. Este é simplemente unha pequeniña mostra. E empezamos a ver que nos aparecen uns elementos moi característicos que é unhas prendas blancas que nos empezan a chamar a atención, que case hoxe están pois esquecidas no noso Entroido, e aparecenos en todas as parroquias e en casi todos os concellos. Isto posto en contraposición co que pasa con outras danzas dentro e fora do noso país, manteñen os mesmos atributos. Pasando unha vez por Calahorra, lá viaxando de Pamplona cara a Rioxa, pois atopamos unhas danzas pois que van totalmente vestidas de blanco, utilizan unhas prendas similares a nós, as danzas de arco. Bueno, poderíamos estendernos por Galiza, temos un montón delas, dentro do ciclo ano tamén, se imos a Río Frío temos as de Nadal, se camiñamos ao largo del volvese a repetir o mismo. Entonces, bueno, é un pulo que nos está dicindo que imos nunha boa dirección. Temos unha documentación fotográfica que nos está dicindo que realmente podemos estar ben encarados. Facemos un pequeno contraste co que estaba sucedendo, entonces, bueno, pois na vestimenta das danzas todas que vimos, pois predomina o traxe blanco como algo eminente. O uso de prendas femeninas nos rapaces, nos mozos, moi habitual en todas, no noso caso tamén, sobre todo dos mantóns. É certo que estamos nunha estación do inverneo, e calvo hai frío, é lóxico pois abrigarse. O de portar atrezos propios das mulleres ou dos colares, e incluso un pouco máis alá se levaron pendentes, o que pasa é que non quixemos chegar a ese extremo porque, bueno, hai que ter as cousiñas claras e ter un pouco de afianzado, pero, bueno, temos uns casos aí para darlle unhas voltiñas dentro do que é a danza. Falaremos tamén neste caso dos chambergos, porque é algo tamén metódico e que se repite o de levar as cabezas cubertas e as fitas de colores moi vistosas. Entón, achéganos esta foto do 1934, aínda non estalara a Guerra Civil, e vemos que prevalece pois todo un poquinho aquilo que falamos. A estampa central, vemos que predominan o que é a cor blanca, vemos todos cubertos as cabezas, vemos os mantóns, vemos colares, e pouco a pouco tomamos outra foto, por exemplo, no ano 58, e xa empeza a haber certo cambio. Xa empezamos a atopar no que é o coros que acompañan os xenerais, xa empeza a haber unha muda. Casualmente eu collín esta non ao azar, sino porque Reis ao día de hoxe é a única parroquia dos 8 concellos que manteñen un coro de bonitos vestido de brancos. O resto pois foi no perdendo, en contraposición. A figura dentro do noso entroido duns guías mantense. Temos unha foto que non temos fechada, hai discriminacións aí entre
donde apareceu na casa e a relación da familia, nos poñemos de acordo, entón, bueno, pois non a etiquetamos, pero, bueno, estaríamos entre a posguerra un pouquiño antes. E o reflexo dunha parexa de directores que van máis ou menos cos atributos que desta foto dos anos 60-65, máis ou menos, mantense. Prácticamente non cambiou, non mudou moito. Algo importante, este é un chambergo, e aquí pois hai, non sei, cantos centos de plumas. Estes son todos plumas de aves domésticas, non se matan as aves, digo porque normalmente sempre nos lo preguntan, pois non, isto é, non sei se a veces vende que estaba tapando, Mariluz é a única artesana que nos queda hoy día, se aprendeu de súa tía abuela a facer os chambergos que quedaran olvidados, esquecidos, se olvidaban en fotos, bueno, pois un pouquiño tamén a raíz de facer estes traballos de Antroido, pois volveu a retomalos, simplemente dicirvos para que fagades un cálculo, este é unha flor releva entre 40 e 50 plumas, leva unha hora a fabricalo, este sombreiro pois pode andar cerca de 200, para que calculedes non o precio, sino o tempo que pode levar, leva máis dun ano en confeccionalo. O interior é está forrado, sí, bueno, pode entrar outro, é un sombreiro de palla que ela mesma tamén fai, sigue a mesma tradición, e faz unha estrutura, configuras as pezas e as vai montando. Isto para min é a parte máis relevante do que é a nosa danza, é un pouquiño, é o buque insignia, así como os generais locen esas plumas, e para nós é como volver ao pasado, como cando un arqueolóxico vai a facer unha cata e aparece pois algo impresionante romano, pois para nós é un mismiño, porque era como desenterrar algo que estaba morto. Entón, ademais de ser a única muller que ao día de hoxe confecciona, pois os presta voluntariamente, o precio para nós é incalculable, e o feito de que ela se preste a deixalos para poder manter un pouquiño o que é o entroido. Esta muller, que se me olvidou a decir, está en Santeles, son os únicos ao día de hoxe que gozan destes chambergos. Chambergos, se o buscamos na Real Academia, pois apareceranos un gorro que ainda hoxe se mantén na Guardia Real. O sea, doña Leticia e o príncipe, pois terános ali, pero non sabrán o que son. Similar, vale, é tamén unha forma máis ou menos cónica, non tan elaborada, porque tamén se foi modificando ao largo dos anos. O noso entroido sempre se asemella a un paramilitar, os xenales da Ulla, non podemos establecer un vínculo real, eu tampouco non me atrevo a poñerlle unha relación justificativa ca Garda Real, porque pode ser que toma o nombre e non o sombreiro. Atopamos un na escola vella de Santeles con plumas de galiña que se desfixo de todo. Bueno, pois ese é o anteceso que temos, e o resto son estas fotos. Aí vemos un dos danzantes, ese é a roupa propia, sería un danzante no cal pois leva un mantón de muller, os colares propios da época que van variando, as prendas van variando según as modas que nos van chegando e o que vai quedando tamén na casa. Ao igual que pasa en todos os entroidos, as roupas préstanse de casa en casa e se van buscar e se van degradando e chega outra moda e volven a salir, vale? O entroido pois non repara moito na tradición nese aspecto. En Santeles manteñen o que é a vestimenta da muller, chamanlle muradana, vale, aí podíamos estendernos un montón. Simplemente nos quedámonos para a nosa zona a vestimenta tradicional, vale, antiguamente o que se pedían era os vestidos das novias casadas para sacalos. Eso pois estános dicindo da importancia que tiña, por exemplo, o antroido para eles. Alguén que preste ao día de hoxe un traxe dunha novia para salir no antroido, xa quere dicir bastante. A metade deles están moi degradados e eles sí que se perderon na parte feminina o que é a roupa blanca. Quedaron unos 3 fotos perdidas por aí que si se manteñen, pero, bueno, pois unha tendencia levounos a este extremo. Non sabemos en que momento se aparecen ou desaparecen, intercambian, vale, non o temos moi claro. Este foi un momento tamén para nós bastante especial porque chegamos a ter unha coreografía, temos unha vestimenta e parece que temos todo pero non temos música. Don Manuel, o señor Perol, o de bailar levaba moi ben,
pero da música fatal. Entonces non lle acordaba nin coa melodía, e o que máis lle acordaba era a muñeira chantada, e eso non nos entraba dentro dunha danza de Entroido, tiñámolo claro. Entonces, pois houve que esperar cerca de 5 aniños hasta que conocemos a este super gaiteiro, a don Germán, que tampouco era consciente do que estaba tocando, pero el, unha peza que lle enseñara a seu tío, o señor Furelos, que era a peza das máscaras. Volta que a peza das máscaras, e pois, tes que tocala, Germán. E así a tocou, e entonces non entraba nin muñeira, nin entraba nada, pero era a peza das máscaras. E a reca peza das máscaras, porque se outra cousa non ten, non vou dicir que é teimudo, pero sí é certo, é moi teimudo o Germán, entonces que eran as cousas como eran antes. Dixemos, isto ten que ser a música que ten que levar a danza de Entroido. A continuación o que fixemos era buscar e pedir arquivos que houbera sonoros de outros gaiteiros que tiñamos na comarca. E dase a casualidade que esta mesma melodía aparece en todos os gaiteiros repetida. Versionada, máis acelerada, máis lenta, vale, con alteracións, pero a melodía é a mesma, é super reconocida. De 10 gaiteiros, 11 tocan esta peza. Co cal é algo simbólico do concello, máis alá, salindo do que é a comarca nosa do Ulla, un pouco máis alá de Santiago, esta peza pois non ten influencia xa, pérdesenos. Entón, pois, polo menos, eu non sei se era realmente esta música. O que teñamos claro é que sí que foi unha música que calou fondo nesta terra, e que pola cadencia que nos entraba dentro dunha danza, pois decidimos incorporala, para ben ou para mal. Nos, a verdade, que rabeábamos por sacar a danza adiante, estábamos fervendo, porque somos como meniños, ao fin e ao cabo, e xa tiñamos todo, entonces queríamos. O único que fixemos é tomar a melodía original de Germán e adosarlle pois un pouquiño o que é, bueno, simbólico na Ulla, que son as requintas. Este grupo en concreto é o grupo de Reis, un dos máis que máis temperán aparece no 1920 e que utilizan pois esas flautas. E o que fixemos é añadila simplemente pois para darlle máis forza e un pouco máis de carácter do Ulla. E con todo elo, pois o noso pronóstico que tiñamos a corto plazo pois era facer a publicación e bueno, é o noso logro e a nosa contribución pois tanto ás danzas como ao Entroido do Ulla. Se de alguna maneira queremos que perdure no tempo, un dos sistemas sería un soporte digital, e o seguinte idea que temos na cabeza e que así o tratamos de facer é devolvela un pouco ao seu orixe. Está moi ben representala en auditorios, como xa veremos, está moi ben pois participar en espectáculos, está moi ben ir á televisión, porque iso todo nos axuda, todo vale difusión, pero eu creo que esta danza naceu para o Entroido e a nosa intención desde logo é devolvela. Fixemos varias incursións porque é difícil, porque, bueno, é un compendio, o mundo do Entroido do Ulla, non sei o resto, pero o noso é pechado, é complexo, pero, bueno, se o fixemos é con bastante éxito. A verdade que a xente sorprendeunos porque veu xente maior dicindo xa a miña nai, xa a miña abuela contaba de que había un baile e volvemos a reforzar esa idea de que realmente sí había unha danza aí. Nadie sabía nada, de repente, pois, bueno, parece que abrimos de novo esas entidades. O logro máis grande foi construir un libriño sinxelo con unhas pequenas pautas para levála a cabo e, de paso, pois, creamos o DVD, unhas grabacións para que toda aquela xente que queira montala, que teño o gusto, pensando xa non nas asociacións que hai na comarca no Val da Ulla, sino máis alá, que tuveran a posibilidade de facelo. Este é o que dicía, que está moi ben pois colaborar en moitas entidades cando se fan celebracións, pero, por exemplo, isto donos moita visualización, perdón, para que vexades un pouquiño no que se converteu o traballo.
familia axuda moito cando imos bailar por aí. Isto, o que tendes que pensar, en escaso 2 minutos, este é a parte da danza, habría unha contradanza que leva un ritmo balseado máis sinxeliño, este é propiamente a danza. Para aqueles que vistes algo do que son un pouquiño o entroido da Ulla, que se fai a nivel parroquial, non? De repente somos xeográficamente unha unidade política e independiente, inda que son así un pouco raro, e o que facemos neses días é revisar todo o noso territorio, non permitimos inclusións, facemos algo entre unha relación veciñal moi próxima, reforzar os lazos, pero ao mesmo tempo parar casa por casa, vale, os generales dan as súas vivas, os agradecementos, e as danzas o que nós entendemos é que se representaban. Daí, o importante é que ten que ser moi corta, porque se só pensamos que na parroquia, pois nun grupo da aldea e 60 casas, se hai que pasar por todas, se hai que botar a danza, cando acabemos na parroquia, que xa van ali pois 12 horas, os bailaríns mal. Nós fixémoslo unha vez unha tarde e pensei que aquilo non se acababa máis. E creín que estaba en forma, pero non. Entón, bueno, pois é un pouquiño tamén o símbolo de realizar períodos cortos da danza, e si se fai, bueno, polo que así entendemos, en paradas generales, un reclamo para a xente que ven para fora, pero para a xente que vivimos no Antroido é moi importante porque forma parte dun agradecemento, que entren á eira dunha casa, que che den as vivas e que por encima che dancen, genera pois unhas emocións que son difíciles de explicar, dado que hai que nacer nese ambiente. Entón, pois, para nós foi super importante motivo pois volver a devolver a danza un pouquiño a este paraíso donde realmente pois naceu e para o que foi creado. Mais alá, por exemplo, o auditorio, que está, bueno, pois está moi ben e tamén nos gusta, é unha faceta que hai que cubrir, pero o que se vive dentro do Antroido, vale, é o que dicimos sempre, que non cho conten, se non vai a vivir, pois máis do mesmo. E prácticamente, moitas gracias ante todo. Había que ser rápidos, breves e concisos, porque o que hai que vender é moitos libros, dixo moi ben Area. Thank you.